aquí para presentar a nova aplicación do Concello de Arteixo de Turismo e Comercio. Nela vamos a poder facer consultas de información de edificios municipales, de historia, de deportes, de festas, e tamén vamos a ter sitios turísticos onde se poderan ir a visitar ou facer rutas. Están recollidos tamén 112 comercios, nos cales engloba hostelería, restaurantes e hotéis, e tamén temos un apartado de servicios básicos, onde están teléfonos de contacto e direccións, tanto de farmacias, policía, bomberos, protección civil ou de aguas. É unha aplicación moi sinxela que vais a poder descargar en calquer teléfono, tanto en Android como en iOS. Podese ter descargada sin ter conexión. O sea, podese descargar e despois as actualizacións podense facer no momento que teñamos conexión en internet. Está disponible en galego, en castelán e en inglés. Pouco máis que decir desde turismo. Paso ya empresas, sí, algo más que añadir. Ya comentaste todo, vamos, eso, que está disponible en Android e iOS. Que nada, que una aplicación viva, que tenemos contacto con Concello para ir añadiendo nuevos locales, nuevos comercios, nuevos sitios de interés, vamos, eso, que se vaya actualizando a medida que es una aplicación viva, digamos. ¿Sí? Nada, eso es totalmente gratuito para el usuario, puedes descargar en iOS. En la de hoxe, xa está disponible para todo o público. Nada máis, aquí xa comentaxes todo contigo, que ten. Ah, que bien. Sí. Nada, pues invita. Sí, hai unha cosa interesante que dixes, o de notificacións. Vale, vais a estar traballando co Concello para os, digamos, os eventos de interés, ¿no?, que teñan relación con Arteixo. Van a recibir notificaciones, ¿no?, a través de la aplicación. Llegará con un mensaje, exactamente igual que se pone en WhatsApp, con información, ¿vale? Para, pues eso, un concurso de tapas, que se digo, una fiesta en concreto, ¿no?, para que la gente que tiene descargada la aplicación, que sea consciente de que se adapta, de lo que hay, de lo que se puede hacer, etc. Importante que todos os locales que non están adheridos que o fagan, que nos sinxelo, que temos ademais colaboración dentro do departamento, hai personal que les axuda tanto ca foto como ca información que teñen que subir. E despois moi importante tamén a localización, que todos os locales levan un pequeno mapiña onde están localizados para que se poida ir. Un pouco, invitar a todo o mundo a que descargue esta aplicación. É unha aplicación, pois, un pouco dirixido a que a xente coñeza todavía máis o que son as actividades comerciais, bueno, pois, tanto tamén os propios servizos do Concello, como tamén as zonas de lecer e as zonas de turísticas do noso Concello. Bueno, pois, todo o que se xa acceder a información para que tamén así xente que non se xa do propio Concello, que xente que se xa de un pouco de fora, pois, teña a posibilidad de coñecernos, de ver, pois, a nosa hostelería, o noso comercio, as nosas zonas turísticas e tamén un pouco todos os servizos que ofrece o Concello. ¿No? Entendemos que o mundo visitar ahora se está imponendo, bueno, pues esto es una herramienta que entendemos que va a ser muy utilizada y sobre todo pues agradecida por la gente para sobre todo pues eso, un poco conocer a nuestro propio concepto.